Para facer os pompons do noso chaveiro necesitaremos lá das cores que queiramos, o anel para o chaveiro e tesoiras. O primeiro paso para facer o noso pompón é coller a lá e enrollala por toda a man ata que se acabe o fío. Canto máis lá enrollemos na man, máis grande será o noso pompón. Unha vez que acabáramos de enrollalo, deixamos un cacho de fío de lá e metémolo entre estes dous dedos por aquí. Metémolo. E polos dous dedos estes, introducimos esta parte do fío por entre a metade dos dedos, pasando para o outro lado da man. Cando pase, tiramos del e apretamos forte para que quede ben marcado o centro do noso pompón. E repetimos esta acción dúas veces. Colleríamos e faríamos esto, ¿sí? Pasaríamos esta parte do fío por detrás. Ya, por detrás e esta parte de aquí teríamos que meter entre o fío que collemos e tiramos del. Quedándonos esto ben apretado. Unha vez rematada a forma do lazo, teríamos que coller as tesoiras e cortar polo centro de este fío. Teríamos o primeiro pompón rematado. Unha vez que tivéramos feito os tres pompóns, colleríamos o anel para as chaves, para facernos o chaveiro, colleríamos o fío que nos sobrou do pompón, xuntaríamos o dos tres pompóns e ataríamolo ao anel. Desta forma. Xirámoslo así. E metemos o fío entre o oco que nos quedou no medio. Apretamos forte. Cortaríamos o excedente. E así xa teríamos feito o noso chaveiro de pompóns. E xa estaría, colleríamos a chave da nosa casa e o noso chaveiro personalizado e meteríamos a chave polo anel. Dependendo de cada persoa, poderíamos escoller o color do pompón. Espero que vos gustase moito e que lle deades un toque ás vosas chaves este Nadal.